Moi boa xente, que tal como estamos benvidos a un novo programa de O Radar, quinta tempada, programa número 11, se non me equivoco. Programa que tiña moitas ganas de facer, xa na anterior tempada faláramos, había aí un pequeno contacto para facer esta charla. Vamos a visitar unha cidade, bueno, vamos a visitar, eu estou aquí na miña casa, pero vamos a visitar a cidade de Lugo, unha cidade que eu por cuestións de que a miña cuñada, meu irmán e miña fillada e futuro sobrinho viven ali, quero moito, teño tamén xente, amigos por ali tamén que quero moito, que están agora mismo de festa, bueno, mentre estamos grabando isto están de festa, cando se emita xa estarán moitos deles rematando a resaca de todos estes días de festa, porque hoxe vamos a falar con dous dos nomes que ben representan a nova escea urbana galega, a nova escea de talentos que hai aquí en Galicia, que veñen xa non que veñan pisando forte para o futuro, senón é que están pisando forte agora mesmo no presente, porque ademais no seu caso veñen de facer un concerto ante moitísima xente no San Froilán, que xente que puido velos me dixo que estivera moi guai e que o ambiente era increíble. Así que, vou calarse a boca porque hoxe temos a Diego Flaner e Ander con nós. Como estamos? Moi boas, rapaces. Hola, boas. ¿Qué tal? Encantados de estar aquí. Vides, non sei se con resaca das festas, pero polo menos seguro que con resaca emocional dese concerto que vides de facer no Sen Froilán. E se vos parece, vamos a empezar un pouco polo final, non? O lógico sería empezar por os inicios, como empezaches e demais, que de eso falaremos, pero como está tan recente ese concerto, como supoño que eso foi unha ocasión moi especial para vos, quero preguntarvos, que tal estades despois desa experiencia? Reventados. Sí, Levo a toda a ver, semana mallado. Non sei se polo concerto, se polo... Pero bueno, a verdad que o concerto, foi unha pasada porque xa empezou chea a plaza, pero claro, íamos, iba pasando o tempo, iba se enchendo máis, e ao final non se vía, non se vía xente ao fondo da praza, e a verdad que para nós, pois, tanta xente así de primeiras, pois, impacta, pero bueno, eu creo que dentro do que cabe non estivemos tan nerviosos, nin tan superados pola situación, nin nada, así que o pasamos moi ben, creo que guai, a verdad. sí, no, a verdad foi, bueno, como dice Ander, unha experiencia que aínda estamos medio alelaos. Eu polo menos levo toda a semana entre o cansancio así físico e emocional, pois así medio que aínda bueno, non é que non o creamos, pero estamos así. Eso foi, a verdade, unha pasada, e que tocar pois na nosa cidade, nunha plaza como tan emblemática do San Froilán, nas nosas festas favoritas, como todo perfecto, que a verdade estaba chea e o ambiente era moi guai. Claro, supoño que vos xa tocarades, me parece que algunha outra vez xa en Lugo, xa houber algunha actuación, pero imagino que esta foi un pouco a máis grande, e imagino tamén que ten que ser bonito poder actuar na túa cidade, porque unha cousa que pasa con todos os artistas é que moitas veces son fora da súa cidade, actúan moitísimo, son queridos, a cousa vai genial, e na súa casa teñen máis complicado, e imagino que, claro, para vos actuar aí o momento no que vos dixeron, e aparte, pois na ocasión que era, tivo que ser moita alegría, sobre todo coincidindo ademais con música nova, non? Sí, o sea, xa cantáramos fai 2 San Froiláns, pero era noutro escenario un pouco máis pequeno e tal, que non era, o sea, que non era no principal, nin así. Entón, claro, que te chamen para o principal nun sábado á noite antes das tanxugueiras, pois cambia a cousa. Entón, para nós, pois, claro, venche a familia, os amigos, coñecidos, descoñecidos, venche un pouco de todo. Entón, pois, increíble, a verdad. E a ver, nós en Lugo sí que fixéramos máis concertos, porque sí que é certo que aquí hai como unha pequena escena, o sea, do noso xénero na música urbana, de grupos, pois La NASA, bueno, Duri, Basquiat, etcétera, que están así un pouco todos relacionados con festividades a troula, e aí desde fai 2, 3 anos, pois sí que fanse concertos habitualmente, cada X meses,
e aí sí que hai como un pequeno espacio para nós dentro de Lugo, para actuar. Mira, vamos a poñer en situación a xente, seguramente algunha cousa específica do concerto vos pregunto un poquinho máis adiante, pero por se alguén todavía non coñece, eu dicía que sodes un de tantos nomes que hai agora mismo non da nova escena en Galicia, que xa non é que sexades futuro, senón que xa estades sendo presente por cousas como esta do San Froilán, pero se hai algún despistado por aquí, alguén que non sepa quenes son Diego Flaner e Ander, vou a facer a pregunta que máis odio do mundo, que é que me expliquedes quiénes sodes. Es que es la pregunta más estúpida del mundo y me encanta hacerla, no sé por qué. Pois a Eh, ver, bueno, que fale Ander. nada, somos dos rapaces, como dis, de Lugo, que fomos ao instituto xuntos, empezamos a escoitar música xuntos, e a partir de aí empezamos, pues, o típico, así medio de coña, xuntándonos, bueno, pasándonos música de primeiras, e despois, pues, facendo así argalladas, así, de música, rapeos así, que pasábamos por WhatsApp e pouco máis. E claro, a partir de aí vas empezando, te vai gustando, e empezas a facer un pouco máis serio, e agora xa estamos así como un dúo prácticamente. Hmm. Sí, bueno, empezamos eso, quizáis bueno, antes da pandemia sí que era o que decía Ander, de que nos pasábamos pois letras que escribíamos cada un. Despois, xusto a raíz da pandemia, cando había menos cousas que facer, xa pois pillamos un micro como para pois pasar o tempo, porque era o que nos gustaba e tamén o que nos enchía, pero bueno, realmente a raíz foi polo divertimento de pasar o tempo neses meses así tan aburridos. E a partir de aí pois fomos eso, facendo historias, e eu empecé a sacar así algunha canción eu en solitario, Ander producía nese momento no, pero encargábase da mezcla, do máster. E despois xa un pouquiño máis adiante, Ander tamén como que lle picou o gusanillo de cantar, e ahora mismo pois xa cantamos os dous como vocalistas principais, e o noso proxecto pois queremos que se ubique aí como un dúo de música urbana, por así decirlo. Qué bonito, non? Que guai que algo que empezou aí intercambiándose cancións aí un pouco por o divertimento, que por unha cousa tan jodida como foi a pandemia, pois pegaches un pouco igual ese cambio de dicir, veña, vamos a facer máis cousas que deriven isto e que sigades así, non? Porque supoño que xa co tempiño que levades xa sabedes como é de jodido este mundo da música, o complicado que é moitas cousas que hai nunha carreira, pero que este proxecto sea de dous colegas e que sigades dende entón facendo isto ten que ser algo tamén en certa maneira especial, non? Sí, a ver, é que somos amigos de que, bueno, Ander ahora está en Santiago, pero todos os findes quedamos pois todo o rato, sabes? Inda que non fixéramos música, o sea, o rollo seguiría exactamente igual. Entonces eu creo que a base un pouco desto, inda que sí que ahora pois estamos pois dándolle así máis duro e tal, é que seguímolo facendo pola amistad e dende esa amistad. Acaba de sonar moi pero sí. Non, No, sí, o sea, facemos música porque, o sea, xuntos porque somos amigos, non nos xuntamos para facer música, digo. É unha cousa Claro, que sale así, eso, vemos as 24 horas do día, un par de horas pois igual facemos música. moi compatibles. como como foi? O sea, como eran esos momentos iniciales? Claro, porque é dicir, o fito de pasar esas cancións, eses momentos de ir pasando os whatsapps, os temiñas ao principio, dicías que o facías por divertimento, non? Que non había nada máis, pero en algún de vos había en mente de, vai, que sí que me molaría que isto pudese ser unha carreira, aínda que daquelas non pensarades en que fose un dúo, como está sendo agora mismo? Eu non, Eu creo que tampouco. O sea, porque xa che digo, isto era pois na época do instituto, éramos que uns mocos. Entonces, o sea, pois facíamoslo simplemente porque era o que nos molaba, pero que non sabíamos nin siquiera o que queríamos facer, nin nada. O sea, nada, non, era a típica época así máis rapeira claro, que tes aí que na túa vida, e claro, el todo o Lugo mundo, pegou moito. sí, en Lugo hubo unha época así moi rapeira de chavales, e bueno, é moi fácil pillar aí unha base e facer o paro un pouco, pero
pouco máis, non pensábamos en sacar cancións ni tal. Hai algunha desas grabacións que, o sea, mantedes esas grabacións en algún lugar ou se perderon os míticos audios que se perden pois cando cambias de móvil ou tal, que se perden por aí, pero ou queda algo? Eu non teño moito, a verdade, Diego seguro que sí. Eu creo que, o sea, eu ahora mismo non, o sea, non teño acceso a eso, pero creo que hai algún audio por aí. Pero vaya, que non hai fallo porque se perda, non? Non. O sea, non sería algo que agora digades, veña, vamos a publicalos aí, o sea, es destas cosas No, que no, diste, No, no, lo disfrutamos imposible. nosotros en su momento, pero ya está, que a xente se imagine como era, ¿no? Sí, sí, imposible, Exactamente. imposible. E Exactamente. que foi un pouco o cambio, porque claro, dicías que esos audios, esas primeiras cousiñas que facías eran moito máis rapeiro, moito máis rap puro. Agora, claro, isto é unha cousa que vos quero comentar a vos, porque eu sempre digo a escena urbana, porque claro, mm, etiquetar moitas veces o que facedes é moi complicado, e eu Mm. sempre poñolle xénero urbano. Sí, sí, no, Está, no. está correcto eso? Ou Sí, está... porque eu tampouco non sei decir outra cousa. O sea, A non ver, os sei... máis puristas estarían picados con esa nomenclatura. Pero bueno, para entendernos, sí. O sea, Sí, pues, que ao eu creo final... que o xénero urbano, pois todos nos ven á mente pois os típicos sonidos, o trap, o rap, incluso pois os sonidos así máis latinos, todo eso. Pero claro, realmente igual algún purista pois che decía algo. Eu teño unha persona que sempre lle digo, lle falo de xénero urbano, lle digo tal, e eu sufro moitísimo porque me días que isto no, porque isto é máis trap, isto tienes que decir trap, isto tienes que decir rap, isto No, isto claro, non sei claro. que, e eu digo, tío, yo que sé, eu digo género urbano, igual que digo moitas veces pop, porque xa está, no, pop rock, pop, no, mira, pop, punto, xa está, non me complico. A ver, é normal, porque ademais nos cada canción é así máis ou menos un xénero un pouco distinto, non vas a andar aí andando dicindo esta é tal, pero nesta parte cambia. Non, urbano andando. E que foi logo que vos levou un pouco a cambiar un pouco de estilo, non? A deixar ese rap un pouco máis 100% máis puro ao sonido que estás levando agora mesmo. Que é o que vos levou A ver, a este chip? eu creo que igual, bueno, no meu caso, eu a verdade sei bastante escoitar rap así como tal, e prácticamente, bueno, igual hai algún artista ou un par que sí que escoito, pero sí que o perdí moito, moito, o que falo de rap. Igual Diego conserva un pouco máis algúns artistas que sí que lle gustan máis, pero eu separeime un pouco, empecé a escoitar algo así máis melódico, máis cantado, é o que me mola máis. E bueno, entón claro, cando empecé a cantar xa tiraba un pouco por aí, porque era o que escoitaba, e basicamente o que, bueno, sigo escoitando máis por aí, gustame máis o canturreo e tal. Entón, pero bueno, Diego mezcla bastante, Diego sí que ten aí unha vena máis rapeira. Sempre lle estou aí metendo a cuña para ver si si metemos polo menos un par de estrofas máis rapeiras. Pero sí, a ver, é o que dice Ander, el, pois, igual desde que facemos música, el sempre foi como moito máis melódico, de feito, pois igual había temas meus do principio que metía el os estribillos, sabes? Así, el sempre creo que tivo moitísima máis facilidade, sí, bueno, creo no, tivo moitísima máis facilidade que a min para entonar, para cantar, para adaptarse e todo. Eu, pois, eso, sigo conservando ese gusto e mólame, pero tamén, eso, que me mola, sobre todo, é intentar experimentar e leválo así un pouco a outros rollos un pouco diferentes, o sea, sin nada especial, pero bueno, un pouco diferente. E como é ese momento? Porque, claro, eu como persona vergonzosa, a cal incluso agora mesmo facendo o que fago, levando os anos que levo, me costa poñerme diante do público, ver a xente cara a cara para que me vexan falar, como presentar algunha cousa, xa algún acto e tal, e aí o paso fatal. No voso caso, facíades eses audios, esas cousas entre vos, empezades a actuar diante da xente, como se perde ese medo ou como se gaña a confianza para empezar a rapear ou a cantar diante do público? A ver, Pois, a ver, o sea, a min o primeiro concerto que dimos, o que me sorprendeu é, o sea, o sea, como da sensación dese momento, fora de, o sea, nunca actuáramos, ni nunca
actuáramos para a Naide collendo un micro na mau, entón como a sensación esa de estar moi nervioso durante todo ese día, pero despois xusto ao salir, como perder esos nervios, creo que eso, como normalizar ese momento, non sei como explicalo. Entonces ahora Ander sí que se pon menos nervioso que a min, pero non sei. A ver, tamén me poño, pero intento darlle a importancia que ten, que ao final son cancións e non estás facendo aí un estropicio. Sí. non vou cambiar o mundo. Claro, non, Pero, claro, sí que me non é poño unha operación de nervioso vida tamén. ou morte, non? Que se sale mal Claro. a actuación, pois bueno, xa está, saliu mal a actuación, pero non vai morrer nadie, non Claro, a hai... ver, que tamén me poño nervioso, días como sábado, antes de salir sí que estás así un pouco tal. Bueno. Pero bueno, intento, non sei, antes de salir, pois non daría tantas voltas, falar normal coa xente que este por ali, despois, pois, o que sexa. Sí, pero sí que é verdade que o que estás a dicir ti, Ander, é unha filosofía bastante boa e esa frase de que non vas cambiar o mundo é verdade, non? Que dicir, cantar e as cancións son importantes para a xente, seguro que moitos temas dos que sacades hai xente que lle influe moito ou xa lle poden influir e iso é verdade, pero que moitas veces non, parece que se lle dá moita máis importancia ao feito de cantar, no sentido de, oye, pois mira, saliu mal unha actuación, saliu mal un tema, te equivocaches na letra, un tema tal, pois home, jodido, seguramente te preocupes se pasa, pero realmente xa está, non? Saliu mal, pois tes outro concerto despois no que pode salir mellor e non pasa nada, non é que porque un concerto salga poida salir mal ou desafines ou falle a base nun momento ou tal, pois sexa No, algo si eu que... para eso sí que son moi rayado, o sea, ainda que non saia aí moi nervioso, se pasan cosas desas, eu despois estou rayado Neso xa, sí, o sea, pero bueno. non sales nervioso, pero despois te rayas cos fallos. Sí, Todo o rato, todo o rato. Sí, eu un montón. Hostia, que... O sea, somos ao revés. Sí, Buah, porque eu son así moi... cousas técnicas e tal, gustame moito. Entón fíxome máis nas cousas desas, sí que digo a Diego, joder, nesta canción, non sei que da base e tal, buah, e Diego igual dime, sí, eu sí. é que me acabas de desmontar por completo o meu discurso Sí, porque... eu tampouco teño moi claro así como son eu. Son unha mezcla rara, pero bueno. No, pero me parece curioso porque é certo, non? Parece que sales con máis tranquilidade, pero despois te rompes máis a cabeza por esas cousas. Joder, me sorprende e o entendo tamén te digo, o sea, que é lógico tamén esas cousas porque é o máis habitual. O sea, de feito o que estaba dicindo era por eso, porque me parecía máis raro o que eu estaba dicindo, pero o habitual é eso, que falle algo e que os artistas estedes meses ou anos ou incluso despois 20 anos despois digades, joder, te acuerdas daquele concierto que fallou aquello? Cago en nada máis. Eu para eso sí que son o contrario a Ander. Póñome nervioso antes e despois pois ya, o sea, doulle pouca importancia, que debería darlle máis, obviamente. Pero cando pasa o rollo, pois pasou e xa está. Como foi logo ese momento, non? Dicíades que ti empezaches, Diego, a sacar un pouco ti solo, despois sumouse, Ander estaba aí, non? Pero non era como parte activa vocal nin diante dos focos, por así dicilo. Como foi o momento no que xa non é que Ander empezases a cantar, senón que decides, veña, vamos a sacar cousas os dous xuntos, vamos a probar a ver como sale isto? Pois foi un pouco que dixo o Diego, porque empezou el facendo cancións e tal, eu xa lle meti algún estribillo. Entón, claro, a partir de aí, igual na seguinte dices, bueno, en vez de un estribillo, en vez de faz aí un cacho... E non me acordo cal foi a primeira que sacamos os dous así, la verdad. Eu creo que Porque ao principio só subíamos ao YouTube tamén, con vídeos e tal. Eu tamén facía os vídeos e mezclaba normalmente. Pero, nada, eso, empezando a facer así partes pequenas, pois a mí tamén me mola moita música, entón non me acordo moi ben ni cando, nin como, nin por qué, pois empezamos a facer xa cancións os dous 50-50. Sí. O sea, moi natural todo, entón. Moi... Sí, é que non sei xusto... Eu creo, a ver, foi, o sea, o primeiro como traballo así máis serio que sacamos a Spot e a todas as plataformas foi en 2023, bueno, un EP que se chama 12 Quente. Sí, bueno, eso ten a canción de Feira en Adela, o sea, eso foi como o primeiro así de plataforma. Sí, de dúo tal, ese o... Claro, ese é o primeiro así para referenciarnos. Pero sí que antes, o sea, fixéramos máis temas xuntos xa cantando os dous, 50-50,
pero eso, que quedaron pois ou en SoundCloud ou en YouTube ou así. E se agora comparamos a esos Ander e Diego que facían as cousiñas máis eso no YouTube, máis caseiras, máis un pouco por facer, aos Diego e Ander que veñen de sacar el último chance agora este último traballo, como vos valorades? Como vos vedes ese cambio con respecto aos inicios a este momento actual? A ver, eu o que máis noto é eso que falábamos antes, que agora facemos cancións máis abertas de estilos e máis distintas, non teñen aí un patrón moi fixo de que xénero é, nin nada, porque é o que máis nos sale, tamén producindo é o que che mola facer, e antes igual sí que era un pouco máis así pechado, non sei como explicalo, pero é o que máis noto é eso, o cambio de abrirse a máis cousas e probar de todo un pouco, a verdad. A ver, tamén como que hai unha progresión así lóxica, obviamente, cando Sí. empezas non sabes nada, cando vai pasando o tempo vas sabendo un pouquiño máis, Claro, e agora pois sabemos pouco, pero bueno, sabemos máis que antes. disimulamos un pouco. Disimulamos. Eso, aparte desa pois diversidade de estilos e tal, eu creo que tamén se nota pois na forma de facer as cousas, de presentalas, pois agora, por exemplo, claro, este disco que sacamos sí que no aspecto visual e todo, tamén penso que foi un gran traballo porque está como moi pulido, vaya, xa o digo eu como si non tuera abuela, pero está ben pulida a portada, os vídeos, sabes, todas esas cousas que igual antes pois non tampouco lle dábamos tanta importancia. No, pero está ben que o digas ti, que dicir, eu sempre, cando da xente que pasou por aquí di algo, es que é a mejor canción que saqué, ou a portada é moi boa e tal, sempre pasa isto de, no, es que está feo que lo diga eu. No, non está feo, porque tamén che digo a cousa, se ahora me saquedes o traballo e agora mesmo me dices que la portada é unha puta mierda, joder, sabes? O sea, está guai que teñes Algo falla. a idea, porque igual dentro de uns anos dis, pois igual cambiaba, como seguramente agora ese traballo de 2023, se o facedes agora mismo, seguro que hai cousas que igual lle cambiades, pois no sonido, nas letras, na forma de cantar ou estas cousas, pero hai que estar convencido de que un fai, porque senón, home, se sacas algo sen estar 100% convencido ou un 90% convencido, tampouco ten moito sentido. A ver, eu creo que eso de estar convencido e tal creo que é importante, porque, por exemplo, agora hai temas de fai 4 anos que, inda que obxectivamente ves que están moito peor, que están mal ou que sexa, como que, o sea, eu polo menos non sinto como arrepentimento de, o sea, o que fixen pois está feito e en ese momento pois estaba ben, tiña coherencia e criterio e xa está, sabes? Non é que este, o sea, obviamente, obxectivamente están peor, pero bueno, é o que hai. Pero eso é lógico, porque ao final dicíades que agora disimulades máis, tes un poquinho máis de coñecementos, lóxicamente é imposible ter todo o coñecemento e canto pasen os anos ou pasen os meses, pasen as cancións e os discos que poidades sacar, máis ides ir aprendendo e máis ides ir mellorando en moitas cousas, pero é lógico tamén mirar para atrás e saber que o que fixechedes noutro momento pois se podía facer mellor. E iso é bo, o sea, estar convencido que fixeches está guai, pero tamén saber que se podía facer mellor, porque eso quere dicir que hai un aprendizaxe como estamos comentando. Sí, a ver, que se pode facer mellor sempre sempre vas a pensar Claro. que é mellor, porque se pensaras que era mellor o anterior, pois igual non facías outro novo. Tal cual. Dentro dese coñecemento, dentro desa aprendizaxe pequena ou grande que levades nestes anos, cal é a cousa que máis vos levades agora mesmo como, aprendín esta parte pois en produción ou en como afrontar un tema, como afrontar a grabación, que cousiña é a que levades como gran aprendizaxe? Nada, eu sobre todo que antes o mezclaba, pero pouco a pouco fun aí fuchicando e tal, e agora, bueno, pues produzco todas as cancións, e, joder, pois mólame que podo facer algo desde cero, e bueno, ainda que non sexa aí as mellores producións do mundo, pois polo menos podo facer un álbum dende as ideas que tes ti mesmo, desde o que queres. E antes igual tiñas que ou preguntar a outra xente ou andar por aí e tal. E bueno, eso sí que é un cambio grande para min, a verdad.
Sí, igual eso de ir preguntando todo o rato, pois sí que se nota. Vaya, é tamén das cousas que se nota de ir avanzando, que cada vez se pregunta menos. Pero eso está guai ter un pouco o control, entre comillas, non? Esa parte de produción, esa parte de... Porque ao final, eu sempre digo que de un tempo para aquí aprendo moito máis no sentido de que a produción moitas veces non te das conta do importante que é, do necesaria que é e é parte vital para que un tema poida salir moito mellor ou poida No, transmitir o que queredes, non? Porque no, non é o mismo producilo ti ou que o produzca un produtor co cal te leves moi guai e entenda ben as vibras do que queres facer que mandarlo a alguén, por exemplo, que lle mandes, busques un estudio por aí, lle mandes a un productor e que non tiene ni puta idea de lo que quieres hacer e destroce o que a idea que ti tes, non? sí, máis nos xéneros como o noso que todo é digital basicamente, pois sí que, joder, é moi importante tanto as instrumentais como porque ao final non é que toquemos instrumentos como tal, ao ser así este tipo de música, entón pois sí que cambia un montón. A verdade é máis da metade do tema para min. Claro, nunha banda, pois, a guitarra, pois, fai a súa, bueno, supoño, eh, eso, fai a súa parte, a batería, ao final hai unha canción real, pero neste caso, sin o produtor, non existiría nada, porque está, o sea, é o que do que se parte, vaya, para facer unha canción. E como é a aprendizaxe desa parte, Ander? Como estás aprendendo? Como está sendo o ir mellorando, o ir reencontrando cousiñas? A ver, a mí todo o mundo do sonido e tal sempre me molou moito, pero claro, unha cousa é o sonido e outra cousa é a música. Eu de música como tal non teño estudios nin nada, o sea, nunca fun, pero sempre, eu son pues, moi curioso para esas cosas. Sempre estou aí, escoito unha canción xa estou, pues aquí a caixa fai tal, o bombo, non sei que. Non sei, así desde a curiosidade, acordo que o ano pasado, non, fai 2 anos creo, estaba estudiando fora de Galicia, tiña así algunhas tardes libres e tal, claro, empecé así a, bueno, algún vídeo, miras así cousas, pero claro, ao final a música ten moita chicha que se non sabes facer un acorde, pois non vai sonar ben. Entonces, pois non sei, pouco a pouco entendendo conceptos básicos, porque tampouco sei aquí ahora, pero bueno, ao menos teño conceptos básicos e se diferenciar as cousas máis ou menos. Eu creo que aí porque me mola fixarme nesas Home, cousas. xa che digo que seguro que seguro non, o 100% sabes máis que, por exemplo, que a min, O sea, que eu a min me poso agora mesmo, mira, eu sempre conto unha anécdota, eu levome moi guai cun produtor aquí da Coruña, con Iago Blanco, que produce entre outros a The Rapans, e ás veces que vou ao seu estudio ou me ensinou algunha canción como é e tal, eu sempre alucino porque, claro, hai cousas que, o sea, ti escoitas un tema e un tema voso, Non, con tema de rapas ou con tema do que sexa. e E non te parece das todo conta, moi non? básico, no sentido de, si, están, si sona isto, sona outro, pero claro, as capas, onde sone cada cousa, como entrar a voz, como metela, como... Todos estes detalles que parecen moi simples, para nada, verdad? Que aí dentro desa simpleza que pode Sí, parecer sí. cando escoitas, ata a canción máis sinxela ten moitas cousas aí detrás. E a ver, que o normal é escoitar a canción sen fixarte, hai moita cousa, pero se che gusta moito como a min, pois igual eres máis friki deso, e sí que te fixas máis, pero bueno, o normal é escoitar a canción e vía, sen darlle moita volta. E como como foi a recepción entre a vosa xente, entre familia, amigos, cando empezades a publicar, como foi eses comentarios de hostia, pois esta xente, mira, vai en serio sacando cousas, está facendo aquí, que vos dicían? A ver, ao principio non lle daban tampouco moita importancia, tamén, pois, lóxicamente. Si que co paso do tempo, con facer concertos, sobre todo eu creo que con eso, con ao facer concertos, vaya, ter como algo físico e palpable. Pois a partir de aí, pois eu creo que a recepción é moi boa, de feito, pois a nosa familia outro día estaba toda, vaya, se están apoiando bastante o que facemos, mólalles, É que non entendan moito algunhas cousas. claro, pero bueno, eso agradécese, que se apoie e todo.
Claro, que eso é importante. Ao final, non moitas veces ter, pois aínda que igual non entendan o como é a cousa, ou incluso moitas veces que pasa que igual o estilo musical a Claro, alguén da familia ou incluso amigos pois non lles gusta, pero sempre se leva moito mellor sabendo que a xente te apoia, non? Que os teus están aí para o que faga falta. Sí. sí, ao final, sí, se te dixeran outra cousa, igual decías, aquí pasa algo, pero nada, sí, así, tanto amigos como familia, é o que te digo, ainda que a todos non lle guste o mesmo xénero nin as mesmas cousas, pois sí que sempre, joder, nos dicen cousas boas e E dentro deses concertos que fuchedes facendo, dentro de todo este camiño ata chegar a este momento, quitando do San Froilán, cal é a data ou cal é o momento máis especial ou se hai algún que para vos fora o momento de dicir, buah, isto que facemos si hai que darlle caña, destas actuacións que baixades do escenario e vos mirades e decides un ou outro, Diego, Ander, esto lo puede petar ou esto é lo que nos gusta. Xa non é que o pete, senón esto é lo que queremos hacer. A ver, é que a verdad que de todas guardamos bon recordo, pero, bueno, non sei, por exemplo, en Santiago en xuño, este xuño, pois a mí moloume bastante unha que fixemos na plaza 23M, no, como é? Bueno, nunha plaza do Casco Vello. Ese, por exemplo, pois a min gustoume especialmente, había moita xente sí, tamén, aquí pois a había moita xente, xente da nosa idade e tal, cantando e bailando por aí, entón, cando ves claro. que a xente pasa ben, pois molache máis que, joder, Despois en Lugo, claro, o do anterior San Froilán, o claro, do... pero non hai que, non hai que ignoralo tampouco, que Claro, o sea, hasta ese día e hasta o día do outro, o sea, hasta o último San Froilán fora o noso concerto tamén máis grande e tamén era eso, pois estaba, pois a plaza tamén era unha plaza moito máis pequena, obviamente, pero tamén había moita xente, tamén estaba pois todos os nosos amigos, a nosa familia aí apoiando e tal. Bueno, e tamén ese día pois a xente quedou contenta, había bon ambiente bueno, tamén o feito de cantar en San Froilán pa nós sí que é como moi especial. Mira, Lugo. Lugo porque falamos moito da escena musical en Muros, de que en Muros a cousa está potente, están Rapans, están na escena urbana, está no Belouros, e que é verdade que hai moitos grupos aí dando a caña, pero en Lugo ahora mismo, históricamente, estaba aí moitos exemplos de rap, e xente que tivo importancia, pero agora mesmo, por exemplo, en varios estilos tamén estades aí dando caña, estades vos, están GD4, Beach Avenue, está Borge Z tamén por aí, hai cousiñas, joder, musicalmente Lugo ides potentes de carallo, Lugo é unha cidade pois pequena e moitas veces que eso, difícil de que saian as cousas afora. Sobre todo eso, o sea, sempre hai como cultura e música e hai, eu penso, o sea, vivindo en Lugo, e levo vivindo en Lugo toda a vida, que sempre hai cousas. Cousa é que igual son cousas máis, non sei se invisibilizadas ou difícil de chegar a elas e sobre todo difícil de exportalas e sacalas. Pero bueno, non sei, por exemplo, do noso, o sea, do rap e tal, pois penso que Lugo é como a cidade pioneira en Galicia, o sea, cun un tipo que se chamaba Charlie J, que hai por aí vídeos del en YouTube. Eso a min parece unha pasada, que es, Lugo que é unha cidade como encima moi ruralizada e todo, que sexa pioneira nesto, pois pareceme guai. Si, eso, Jade 4, pois Beach Avenue, a verdad son grupazos, e do noso xénero tamén, sobre todo amigos nosos, La NASA, que desde sempre van como super duros. Marvin L, vaya, que hai moita xente, non sei ya, o que deciros pasa é que todo. é normal que non se coñeza, porque igual falas con alguén de Ourense e nós tampouco os coñecemos a todos. Entón, ao ser así cidades non tan grandes, pois é normal que custe un pouco máis situar a todo o mundo e tal que noutros sitios. Ao final Vigo, Coruña, Santiago, creo que hai como moita máis facilidade tamén para xuntarse con xente de outras cidades. Ao final vives en Lugo e
conoces a xente de Lugo, vives en Ourense, conoces a xente de Ourense. Se vives en Santiago, pois conoces a xente pois de Muros, o sea, que está traballando ou estudiando aí, a xente de Coruña. Eu nese sentido penso que está aí un pouco a diferencia, vai. Que tal o de tocar aí en directo? Como está o tema? Porque coñezo bastante a temas salas ou como Normal. o difícil, incluso de ensayar, que tamén viñeron por aquí os de Beach Avenue, por exemplo, e me comentaban que locales de ensayo era moi complicado ter onde poder Mm. ensayar sin que os veciños se molesten polo ruido e demais. Como vedes vos a situación en Lugo ao respecto? A ver, a verdad que está medio chunga a cousa. O sea, nós non temos que ensaiar así moi forte, entón, bueno, temos aí un local pequeno nos e xa amañamos. Pero sí que é verdad que para bandas e tal, non sei, o sea, sí que teñen algún sitio e tal, pero tamén de salas, eu Eu creo que penso que debería haber, debería haber algo máis, a verdade, porque sí que hai un par así míticas e tal, pero non sei, eu creo que na cidade como Lugo de 100.000 habitantes, algo máis teria que haber, a verdade, de sala, sobre todo. a verdad, o sea, eso. Encima, eu creo que é unha cidade, como decía antes, como de bastante cultura, entonces que está moi guai, a Jagger está super ben, e o Clavicémbalo é unha sala mitiquísima, pero bueno, sí que non sei, só tamén falta un pouco máis, non sei, como algo máis de salida a todo o que hai, sabes? E logo, pois falando, por exemplo, coas de Jade, con xente así, o tema das salas de ensaio penso que é chungo e sobre todo é moito supoño que por favores e tal, non hai como, creo que en Santiago hai sitios nos que ir a ensaiar ou específicos para eso, sabes? Sí, sí, en Santiago, por exemplo, está o Centro Xove que ten aí os bloques de ensaio e que aquelo polo que teño entendido é unha locura, o sea, porque podes alquilar, Mm. tes incluso posibilidade de gravar, tes máis fácil conectar con outra xente porque a menos no voso caso, no estilo de música que facedes vos, en outros tamén, non, pero no xénero urbano o colaborar con xente o facer escea tamén é moi importante, non? E ter igual uns lugares onde poder conectar de outra maneira sería moito mellor para todos. Sí, a ver, como dis ti nas nosas cancións é normal que hai moitas colaboracións e moitas cousas destas, e claro, moitas veces fanse online, moitas, moitas Tamén é pequenas máis veces. fácil colaborar, Sí, para nós, o como sea, non tens que mover todas as cousas, pois moitas veces acabas amañando online ou como sexa, pasando arquivos de aquí para lá, pero bueno, sí que mola xuntarse tamén. claro. Mira, estás presentando debaixo da miña cámara, onde está a miña cámara leva a portada todo o tempo, esa portada que Diego comentaba antes, unha portada que realmente moi chamativa, moi visual, moi destas portadas que a mí me gustan porque as portadas é verdad que moitas veces pasan desapercibidas e ti estás escutando no Spotify, salta unha canción e nin miras a portada da canción, nin do disco, pero a mí, por exemplo, sí que me gusta moito que me transmita cousas ou que me faga mirar o que hai. Estás presentando el último chance, 9 cancións, 25 minutos de musiquiña. Cando se empezou a fraguar este traballo? Cando foi o momento no que dicides, veña, tiñas ese traballo do 23, pero dices, veña, vamos a sacar nova música, vamos a darlle caña, vamos a dar un siguiente paso? Pois eu creo que foi cando, bueno, eu saquei en febreiro un disco, o sea, máis como personal, tamén levárame bastante tempo facer, o sea, levaba como ano, casi 2 anos con el. Entón, como que nese momento, nese proceso, Ander foi no momento que tamén estaba producindo aí a tope, tiña moitísimos proxectos de producións empezadas e tal, e no momento que pasou todo, eso, pasou febreiro, xuntámonos un día, tamén andábamos como coa coña de facer 12 quente 2, que entonces andábamos como con eso. Eso, pasou febreiro, xuntámonos un día e dixemos, va, pois seleccionamos como proxectos que nos molaría facer e tal. Foi, a verdad, eso, a partir deses proxectos, pois foi un proceso bastante, bueno, desde marzo por aí sería, non sei. Sí, febreiro, marzo, eu xa tiña, claro, foi tan rápido porque xa tiña moita parte avanzada de proxectos así de, porque claro, se Claro. empezas desde cero igual estamos aquí 2 anos.
Claro, se iba a dicir que jode, que tiña que haber esa parte un pouco xa feita, porque senón o sea, xa é Sí, admirable sí, facer o traballo e que a ciencia como... avanzado, pero senón era unha locura, No, no, Sí, no, sí, desde cero era imposible. Como que había proxectos empezados, así, algunha estructura de cancións ou algunha estructura de estribillos e de estilos de cancións, entón, claro, a partir de aí xa vas facendo máis cachos de letra e tal, pero, bueno, e cambiando cousas deses proxectos, obviamente, non quedaron así. Pero sí que avanzamos rápido por iso, porque tiña aí unha pila de cousas por aí medio perdidas e fomos recopilando. Con todo isto, aínda que estaba esa parte xa feita, adiantada e demais, como sodes vos en canto a dar por finalizado un tema? É dicir, Uf, en que momento decides? Porque eu sempre vexo como máis complicado, non? Que gravalo é complicado, escribir a letra é complicada, producir é complicado, mezclar, masterizar, todo é complicadísimo. Pero, dicir, vale, non vou tocar máis o tema. Que é o que vos leva a vos a dicir, neste caso, por exemplo, de veña, estas son as cancións que imos a lanzar e desta maneira? pois, obligación, que si non igual non salía, porque eu podo estar aí, eu sí que non, sí, podo estar Ander, aí, para eso é moi... Eso. nada, pero claro, dis, bueno, pois, postei unha fecha, porque senón igual eu seguía aí tocando os huevos, pero sí que é difícil eso, porque, bueno, pois por o que te dixen antes, que eu esas cousas son así un pouco raro e tal, estou aí, entras un día no proxecto, igual outro día non, pero ao día seguinte volves a entrar, a ver non sei que, entras aí nun bucle, pero bueno, sí que hai que poñer como unha fecha aí, por si acaso, decir, bueno, pois ala. Cando entrevistei, por exemplo, ao principio da tempada con Papaquino, lle preguntaba, o que vos vou preguntar eu agora a vos, lle preguntaba das cancións, cantas copias había de Master Final 2, Master Final Final, Master Final ahora sí, cantas copias podería haber de cada un dos temas que parecía que iba a ser xa o final e non seguiu salindo versións novas? Unha 14 ou 15 había. Sí, sí. Había. Claro, Pero porque bueno, que non se debe facer eso tampouco, non, pero eu entendo como lóxico porque ao final tamén son, e sobre todo no voso caso, que facedes vos todo o traballo, ao final te acostumas tanto ás cancións que despois lle cambias cousas, pero tampouco sabes o que lle cambiaches igual Sí, mellora sí, ou sí. empeora, e tes todo tan trillado que xa non sabes se estás escoitando Sí, cousas aí queimalas está o lío, ou... aí está o lío. A verdad que é un lío, cando a veces volveste tolo, porque xa non sabes se meter aí un sonido tal ou se os coros non sei que, tal, estás aí cambiando cousas que ao final nin te das conta cando escoitas a canción, pero bueno, é o que hai. Claro, esa cosa que non te das conta é que, como comentaba antes, eu cando me ensinaba Iago, por exemplo, algunha canción e tal, de que escoitas, ves que hai capas de cousiñas que non se notan tanto, pero que despois sí que son importantes no global. Vos sodes de ensinarlle as cancións a alguén, é dicir, dentro deste filtro para saber que xa está terminado, tedes ese grupiño de xente que a cal testeades un pouco o resultado ou directamente o facedes sin que nadie sepa o que hai? A ver, eu para eso son máis, o sea, que fago algo ou unha letra, bueno, no meu caso si escribo algo que sexa, como que me pode a forza por enseñala. O sea, como que me custa moito deixala pa min, sabes? E Ander para eso sempre se está aí queixando Bueno, de que son moi pesado, pero bueno. Fálame das nada, letras. o sea, non suelo así non suelo mandar aí para verificar moita cousa, porque claro, igual entramos a nun bucle máis grande. Pero, a ver, ás veces sí, ás veces mandas aí, pero, non suelo tampouco moito, a verdad. No, claro, porque se xa metemos a 3, 4, 5 personas máis que che dan a opinión, claro, porque o problema está moitas veces non que as opinións todas son válidas e todo o mundo pode aportar Claro, lóxicamente ao resultado, pero claro, igual desas 5 personas, unha che di, que ao principio hai que darlle máis caña,
boa, que aquí eu lle baixaría a base, boa, que aquí lle poñería autotune a saco, boa, que aquí lle faría non sei que, e claro, despois imagínate a ti Ander aí na casa dicindo, joder, que 5 personas e ninguna coincide en nada, que fago? Vaya mierda teño aquí. Hai que ter cuidado, pero bueno, nada, a ver, ao final chegas aí a un punto de, vale, isto vai ser así e xa está, porque senón, o que te decía antes, senón non acabas. E no caso das letras, que encontramos neste traballo? Non que se me explique o porqué das letras, sino un pouco hai claro, que a pregunta é jodida, porque o sea, non creo que me expliquedes aparte de pues esta canción es por esto personal ou por tal, pero sí un pouco a temática, un pouco o fío condutor deste traballo. A ver, queríamos facer como algo moito máis desenfadado que outras veces. Sí que é certo que hai eso, cousas como moi festivas, eso, pois desenfadadas, animadas, pero logo tamén hai temas que inda que as melodías, bueno, a música, a produción sexa como moito máis alegre, hai como temas como moi profundos, bueno, falando un pouco de, pois, non sei, do que solemos falar, pois de amor, de desamor, da nosa vida cotiá, de costumismo, bueno, cousas así, os temas típicos, ambos. Sí, a ver, ao final, sentimentos do día a día, non sei. Claro, nós así somos, así que escribimos así un pouco, a veces intensos demais ou así moi sensibles, pero porque nos sale así, tamén somos así, eu creo que somos así na vida normal, digo, non somos, eu non daría escrito algunhas así sobradas nin nada, porque non, o sea, mola, No, que sí, eu non sei. escrito cancións así de sobradas e flipanme, pero eu non dou. Sí, pero sobre todo porque eu sempre entendo, aparte de escribir dentro do complicado tamén que é, que eu admiro todas as partes dun proxecto, o que escribe, o que simplemente toca, o que compón a música, o que produce, porque eu non sei facer nada, entón todo me parece admirable, pero eu entendo as letras tamén como o que decías ti antes, de, vale, escribir o que un sinte, o que lle pasa por la cabeza por lo que sexa, porque igual te apetece escribir de unha fiesta e ti non fuches esa fiesta, pero escribes sobre unha idea dunha festa porque pues, unha serie che inspirou ou unha historia de alguén te inspira, pero sí que hai que sentir as letras, non? Sexa o tipo de letra que sexa, porque ao final, despois ides a subir un escenario a defender as letras, e claro, se agora ti empezas a facer unhas barras contra outro rapeiro, empezas a tirarlle bif ou tal, e realmente non o sintes, se o faz simplemente pola coña, igual estás en riba do escenario e a interpretación, a forma de cantala, sale mal Sí. porque estás cantando algo que tú non crees no que estás facendo. Sí, sí. A ver, co nome do disco e tal, co do Último Chance, eu penso que queríamos como tamén, bueno, levalo así como a letras como de querer algo moito, como moi forte, e como exprimir as cousas aí ao máximo, eso, como correr, non sei, como exprimir esas sensacións como ao máximo, non sei explicarme, é como difícil. Mira, o que encontramos tamén, eu nomeaba dous casos, nomeaba a Nome Louro poñendo de exemplo a escena de Muros, nomeaba a GD4 poñendo de exemplo a escena de Lugo, dos casos que están precisamente no traballo. Está Juli tamén aí, lóxicamente, que moitas veces non veo a Nove Louro e pídolle perdón se isto ve Juli, porque sempre en vídeos que fago ou historias ou incluso en redes que poño en Twitter ou tal, esta artista ou esta tal, sempre digo Nove Louro e me olvido de Juli, e Juli é tan o máis importante que Nove Louro, así que lle pido aquí perdón por olvidarme de nomealo. Colaboran con vos dúas colaboracións moi guais. A de GD4 teño que dicir, cando vin que iba a haber esa colaboración, é desas que igual non te esperas por estilos ou tal. Que supón para vos compartir? Porque Nove Louro, outro dos talentos actuales que máis está petando. GD4, para min, despois de velas a máis en directo, aparte que teñen un EP moi guapo, creo que teñen moito futuro porque foi un estilo de música moi guai, e elas en directo me parece tremendo, o sea, vocalmente e musicalmente creo que hai moito potencial, tamén hai moitas cousas que poder facer. Pero como foi estas colaboracións? Tiñedes claro que queríades que foren elas? No caso de Nove Louro tamén, de Juli, como se gestou desta parte?
Pois, por exemplo, a de Nove Louro e Juli, pois nace dun destes proxectos que che contaba, que tiñamos aí empezados. Era así unha canción medio de... así parecida a que saliu, pero así medio de mambo, medio tal. E dixemos, hostia, pois aquí Yeah. encima tiñamos pouco cacho, tiñamos 2 minutos ou non me acordo moi ben, pero dixemos, guau, pois, a nosotros, a nós Nove Louro e Juli molanos bastante, escoitábamos habitualmente, pegábanos alguén así dese estilo, justo con Sí, que a ver, xénero, con esa tal, mm, propuximos a ver que pensaban e dixeron que pa diante. luego, sí. Eso, esta sí que a fixemos online, non nos podemos xuntar por fechas e tal, pero moi guai. Juli é un crack, eu falei moito con el para facer esta e outros arreglos de outras cancións do disco, e pareceme un top e mellorou o que é a canción un montón, a verdad. E logo coas de Jade, pois a verdad sí que é como máis sorprendente o xunte, porque sí que é certo que, bueno, con Nove Louro, con Juli, é o mismo estilo, compartimos moito, pero con elas, o final é meternos elas no noso xénero, no noso sonido e nós no delas. Pois, bueno, creo que tamén eu creo que da amistad que xurdiu ao facer o tema e todo, que a verdad, todas as veces que nos xuntamos, pois para nos foi super guai todo o proceso de coñecelas, porque tampouco coincidíramos moito antes, e de facer un tema tamén desde cero, con instrumentos, como ese proceso molounos moitísimo. Bueno, de feito, tocan hoxe, cando sale a entrevista non é hoxe, pero tocan no San Froilán ahora nun rato. Eso que foi increíble, ao final creo que quedou un tema como moi conxunto, o sea, unha mezcla curiosa entre os dous xéneros, entre os dous estilos, super contentos, a verdad. Sí, porque mezclar os dous estilos, facer algo que sone, que recoñezas un pouco o voso e a recoñezas a elas, era complicado, creo que o resultado sí que quedou moi guai e que demostra que un pouco xa o que facedes vos, non? Que vos non vos pechades a facer un tipo concreto de estilo, senón que cada canción pode ser do seu pai ou de súa nai, pero tamén que se poden colaborar a música urbana con algo máis popero, máis rockero, máis punk, como poden ser GD4, ¿no? Que non pasa nada e que a música agora mismo, sen dúbida, está perfecta para que pasen cousas como esta, non? Colaboracións que igual non te imaginas, porque ao mellor se digo, hostia, con quen poderían colaborar Diego Flaner e Ander, pois pensaría eso, Nove Louro, Kid Mount, Cemirazo, Willy HZ, que sei, todo xente máis lóxica e non pensaría nesto, pero que demostra que se pode facer e que o resultado pode quedar guai. Sí, obviamente non hai nada que nos peche a estilos e claro, nos gustábanos a súa música e dixen, pois vamos probar a ver, igual non sale nada, pero ao final sí. Foi tamén como moito de experimento, porque contar eso e pois facer como era o primeiro tema cunha banda de verdade e todo, tamén pois por ver como era esa experiencia. Dentro da experiencia, o feito de artistas independientes, artistas que tedes que facer todo, xa non a parte de produción, senón a parte de comunicación, a parte de buscar as salas onde poder tocar ou buscar onde poder presentar as cancións, subilas a plataformas, todas estas cousas que tamén parece que son moi sinxelas e simplemente subir unha canción a unha plataforma digital xa ten o seu traballo. Como levades todo isto, estas cousas, este traballo sucio, este traballo complicado, que imagino que no primeiro momento no que decides sacar o proxecto, ou ti, Diego, cando empezas con esas primeiras cancións ti solo, con Ander facendo as colaboracións, non, pero bueno, ese proxecto un pouco máis solitario, que non imaginabades todo o que había detrás, non? Claro, de principio non te imaginas, non te imaginas todo pois ese traballo por detrás e todo. Pero bueno, nós de momento tampouco, o sea, vamos ben, igual
si Ander pasa tanto traballo pois nas cancións, na produción e todo, pois a mí me toca tamén pasar ese outro traballo, entre comillas, pa esas cousas. Entonces, pois no noso caso de momento, pois levámoslo guai. Sí, a ver, polo momento tampouco temos aquí Claro, que facer as de Dios para comunicar e tal, pero bueno, sí que ás veces tens que estar aí atento de, hai que facer un post de non sei que ou sí que tens que estar un pouco en contacto, pero bueno, asumible. claro. Que tal el tema redes para promocionar? Para ter que publicar que non... Como levades nese aspecto? No sentido de que queredes... que estrategia levades por aí? Tedes planificades un pouco o que vos vai salindo? Sí, a ver, estrategia como tal tampouco. O sea, sí que ahora pa este disco sí que máis ou menos, Sí, pois, pensamos aí alguma cousa e tal. fomos Bueno, tamén como temporalizando todo. sí, Eh, non sei, unha semana antes un vídeo non sei que ou pero bueno, falando así sen máis, o típico. tampouco porque tamén ás veces hai cambios que non te esperas e tampouco, pero Claro. eso, sí, falando entre os dous, intentando facer o que se nos ocorre un pouco. Sí que é certo que o ser dous tamén é como, supoño que para a xente a veces é difícil, porque ao estar como descentralizados nunha sola conta, como que a veces dá lugar a confusións e tal, pero bueno, intentamos Resumir todo. eso. Mira, dentro de todo isto, teño aquí que tedes, por exemplo, merch, que isto sempre me gusta destacar, ou intento destacar nas conversas o feito de sei algún tipo de merch, discos en físico ou camisetas ou demais, porque sen dúbida é a parte máis importante para que un proxecto teña futuro, porque aínda que fagades todo vos ou gran parte vos, hai cartos involucrados a hora de comprar pois micros ou o ordenador de producir todas as cousas, licencias e demais cousas que poda haber, que hai moito investimento e sempre me gusta destacalo. Tedes unhas camisetas que estou vendo que a primeira tanda está agotada, pero que ides abrir unha segunda tanda. Falame un pouco desta parte tamén, do parte merch, de sacar a camiseta, un pouco... vos esperabades unha acollida de que de que se agotasen as camisetas? Porque eso cando se saca tamén é difícil de a ver como sale. No, realmente no. O sea, nos pensamos, sí que, a ver, era o noso primeiro merch, entonces dixemos, bueno, polo menos a xente que nos conoce, conocidos e tal, entre todo eso, sí que se van vender camisetas. Pero é que foi en 3 días prácticamente, agotamos todas as que fixéramos. Entonces ahora pois estamos nese punto de que, bueno, de volver a encargar máis e tal, así que si queren camisetas pois que nos falen. O diseño é de Sara, que é a mesma que fixo pois a portada, de todos os singles, a contraportada, bueno, que estaba detrás de toda esa parte, e pouco máis, creo que destacar, non máis. Sí, a ver, sí que nos facía ilusión para este disco facer algo de, sí, ou camisetas ou tal. Pensamos en máis cousas, pero ao final non nos deu a vida para tanto. De momento quedamos en camiseta solo, Disco en pero físico non hai, non? non, de No. momento non hai nada máis. Tedes idea, vos gustaría ou por agora está descartado esa opción? Non, descartada non está. De momento estamos mirando o tema das camisetas e, Paso a bueno, paso, pouco a non? pouco tamén. Sí, sin prisa tamén. Bueno, como sempre o digo, isto é algo que teño que cambiar. Levo 5 temporadas, casi 5 anos facendo isto, e teño que cambiar isto que vou facer, porque sempre digo que todas as vosas redes, as vosas plataformas van a estar na descripción, tanto en YouTube como en Spotify. Eso é algo que debería facer seguramente ao principio, non? Para que a xente xa de primeiras vaya, porque como sempre digo, o importante destas conversas é que a xente vai a escoitar a vosa música e demais. Pero, vides de facer este concerto no San Froilán. Quero preguntarvos algo máis sobre isto. Falamos un poquinho ao principio, dicides que pouco a pouco se iba enchendo a plaza, pouco a pouco iba estando aí. A mí me comentaban que foi dos concertos con máis afluencias, despois hasta xugueiras e demais, non? Pero xa con vos había moita xente, dos concertos con máis afluencias dos últimos anos no San Froilán. Como é
ir vendo que se a xente vai chegando, a xente vai enchendo, e cada vez é máis difícil ver o final de todo eso. Falachedes entre vos nalgún momento durante a actuación de tío, mira isto, ou tirachedes pa diante de pegamos pa diante sen pensar en nada máis que o que temos que cantar? Mira, a verdad que eu non sei por qué, pero non me din conta hasta ver unha foto que sacamos ao final. Así de cando acabamos, dixen, hostia, pero que non se ve a xente. Eu non sei se era polos focos ou algo, o sea, veíase moitísima xente, pero non sabía que estaba aí ata un bar que hai aí no final da plaza. E vi unha foto e dixen, wow, pues parece que sí. Flipei, a verdad. O sea, non sabía que tanta había. E como que non notamos, o sea, como tamén foi paulatino, pois non notamos ali en directo que fora tan heavy. Pero eso, a raíz da foto dixemos, buah, que locura. E despois desto, hai algunha data máis aí no horizonte, algunha cousiña? Esto sempre digo que se hai datas moitas veces non se poden contar porque, bueno, pues están incluídas dentro de festivales que non se poden dicir, ou salas que están todavía sen pechar, ou circunstancias X, pero tedes en mente máis lugares onde poder presentar o traballo? Pois de momento estamos pendientes así de... Estamos pendientes aí de varias cousas. Ainda non podemos, é que a verdade, non podemos saber se 100% sí ou non hai por facernos aquí os interesantes. Isto que a xente non pense que a veces sí que pode haber un pouco de hype nas cousas, pero No. a realidade é que incluso unha sala ata que está 100% pechado unha sala, que a xente, é que reservas unha data, pero que igual esa data que reservaches fai 5 meses, ata un mes antes non a podes confirmar por lo que sexa ou tal, o sea que é real, o sea, isto que estás dicindo é real. Literalmente, estamos aí, literalmente, nese... Onde vos gustaría poder presentar a vosa música? Que lugares serían? Porque outra cousa que eu tamén vexo como importante, non? Que vai onde vai o proxecto, cheguedes onde cheguedes, os números que poidan vir, os discos que poidan vir, o que vos ides a levar son experiencias como esta do San Froilán, non? Dicir, pois mira, tocamos neste sitio, compartimos cartel con esta xente. Que lugares serían un pouco os que digades vos, mira, paso que pase con esto, se tocamos aquí, tocamos alá, imos a ir contentos para a tumba dentro de moitísimos anos, non? Pero que xa mereceu a pena o esforzo por eso. A ver, eu creo que para os dous a experiencia do San Froilán creo que era como desde sempre a maior, vaya, donde queríamos estar, porque é a nosa festa favorita, o sea, a nosa cidade, encima, pa nós é como moi especial desde sempre, nas nosas letras e todo, sempre está moi presente, entonces foi como un concierto eso, moi especial. Sí que é certo, pois, chegar a máis sitios, así algún festival por Galicia, pois de momento estaría super guai estar, sei... Sí, non sei, calquera festival destos de verán, a verdad que solimos ir a bastantes nós, Claro. e pasar de estar vendo a cantando, pues sería moi guai, a verdad. O importante é tocar, poder cantar, poder presentar a vosa música, non? Sexa onde sexa, en definitiva. Exactamente. E colaboracións? Colaboracións que vos gustaría no futuro poder facer, pois, para o voso disco ou colaborar nos discos de outra xente? Que cousiñas hai aí? Tanto da escena galega que digades, bueno, que isto oxalá se dea, como cousas da escena urbana española que tamén digades, bueno, isto é moi complicado, pero se pasase tamén sería a puta hostia. A ver, a min, o sea, da escena galega mólame desde sempre moitísimo, inda que estamos moi separados de estilos, Grande Amore, pero desde sempre. Flipándonos moito, que sería Grande Amore. Eu, non sei, Ander, que opina? Sí, uno. E despois da escena pois nacional, por exemplo, tamén flipándonos moito, a min, por estilo e porque me gusta moito, Eric Urano, por exemplo. Que está casi xa. Oye, cuidado, todo pode pasar neste mundo, O sea, ao final hai que ter claro que hai cousas que son difíciles, pero se non así, non é que non é o feito de imaginala se pois se vai pasar, non, pero sempre hai que ter un pouco esa ilusión, non, de e por que non? Obviamente. Porque quen vos iba, o mismo que quen vos iba a dicir que ibades a facer unha actuación como a do San Froilán, pois aí está, oye, pode ser difícil? Sí, pode ser imposible? No, porque imposible non hai nada. Pode ser algo que non se dea porque non se dá, pero
pero quen sabe no futuro como se poden alinear os astros para que pase. Eso é verdade, eso é verdade. E xa por ir rematando, por ir poñendo un pouco o peche, dicíamos que vos ao principio erades máis de rap, Diego sigue mantendo un pouco esa esencia aí, Ander ti dices que agora escoitas outras cousiñas. A ver, tamén escoito. No, claro, o sea, iba un pouco por aí de que escoitades agora? Cales son os vosos artistas un pouco de cabecera? Esa música inflúa ou non no proxecto, que non ten por que influir no que faces, senón esos artistas que para vos son os máis escoitados, os máis importantes, os que vos marcan de alguna maneira. Eu non sei, deixame pensar, a ver. A min, o sea, últimamente molame moitísimo o que está facendo Barry B. Boa, iba a decir o Arriba tamén. Sí. O sea, penso que como deste ano que máis... E despois, obviamente, todo o rollo de Rusowski, Ralphie Chu, toda esa xente, pois molanos moito. Non sei, a verdad. É que ahora mismo non A mí se me me gusta vai. un grupo que se chama Santo Cielo de Canarias. Mira, non coñezo. Tamén mola. Sí, pero sí, a ver, non sei, o urbano en xeral, escoitamos, eu creo que case todo o que hai. Entón, non te sei, sí que diría este ano Barry B, porque a verdad que é unha mezcla así tamén que mezcla bastantes cousas e, joder, a min sorprendeu bastante a primeira vez que o escoitei e sí que lle seguí moito este ano. É Así que sí. que Barry B eu Igual. vino 2 veces xa en directo, aquí na Coruña e Eu en directo non o Oso do vin, Mar. Cuidado, o sea, cuidado Sí. o que fallo o fulano que... Sí, mola moito, a verdad. Eu ese igual é dos que máis escoito últimamente, sobre todo ahora sacou un EP que é super guai. E que aparte é un pouco... Vamos a poñer esta similitud que vou facer, que non se me enfade nadie, e me digo, es que es vaya gilipolle de similitud. É un pouco a colaboración que fixides vos con Jade 4 é un pouco o que fai el, no sentido de Sí. el Mezcla é moi urbano, pero ten, sobre todo en directo moito máis Sí. roqueiro, moitísimo Sí, máis sí. roqueiro. E Sí. fai esa mezcla de que, joder, se pode facer un rollito máis urbano, cantar un pouco máis de outra maneira, pero ao mesmo tempo darlle caña e joder, está abrindo, entre comillas, un camiño, non? Que non é que sexa o pioneiro, pero está abrindo unhas posibilidades para que se poida facer unhas mezclas como a vosa e que xa non parezcan raras e non parezca o máis normal. Sí, igual a idea con Jade tamén, ou sin querelo, pero igual veu tamén por escoitar estas cousas, porque... Incluso Santo Cielo tamén, os que dixeches ti, pois tamén... Sí, así como que parecido, sí, deste estilo así como que combina. medio urbano, medio non, a verdad que están facendo pois como unha cousa que igual non se escoitar así moito tan clara a mezcla, sabes? De xéneros distintos. A verdad que moi guai. Pois, rapaces, non vos quero quitar moito máis tempo do que xa vos roubei. Pola miña parte, agradecervos ter pasado por aquí, agradecer que fixeras esta entrevista, volver a recalcar a xente que escoite el último chance que está portada aquí abaixo, que se queren apoiar e poden, que moitas veces non se pode, compren camisetiñas, que vos dean a seguir nas redes para estar atento aos próximos concertos, as datas que están aí para poderse pechar, que estén atentos. Eu espero poder vervos en directo, que eu sempre teño, o digo moito isto tamén, pero é unha realidade, eu teño unha máxima que toda a xente que vides por aquí, se non vos puiden ver en directo, teño que vervos en directo unha vez. Despois igual digo, hostia, pois en directo igual non me gusta, pois igual non vos vexo máis, pero Molaba máis na entrevista. pero unha vez sí que me gusta ver, porque xa que vos vides a miña casa virtual, pois eu ir a vosa casa que son os escenarios. Aparte, como dicía, xente que vos viu me falou moi guai do concerto e me dixo que merecera moito a pena, así que se mo din a xente que mo dixo demais, xente que me fío do seu criterio. Así que espero que vos estiverades cómodos nesta charla tamén, que fose un rato, por lo menos, o suficientemente agradable para que agora mismo me digades que foi agradable, ainda que despois digades entre vos, vaya puta mierda, pero que agora poidades dicilo de forma que parezca natural, polo menos. Sí, nada, moitas gracias
por invitarnos e por darnos ese espacio para presentar o disco. Eso, é que se vos mola, pois apoiade vindo aos concertos, os que fagamos, coas camisetas e tal, e que sigades escoitando que faremos máis movidas. Sí, o mesmo que moitas gracias, que a verdad que estés tan ao loro de todas as cousas que salen e tal de todo o mundo é unha animalada, porque eu non me entero nin da metade. Así que eso, moitas grazas por deixarnos este oco e a verdad que pasouse super rápido. A ver, Sí, mira, o de estar ao tanto das novidades, outro día compartín en redes ou historias. Teño dúas listas en Spotify, unha que as novas aparicións, que son as novidades que ides sacando cada semana, que son unhas 50 cancións, 52, 53 que meto cada semana, e todas esas van nunha lista que son as elexidas do Rincón 2025, que van todas as que vou metendo cada semana. Algunha máis que a mellor non meto na lista, pero vou incluindo cando as descubro. A lista xeral do 2025 ten 1810 cancións, creo que agora mismo, non é nin unha décima parte de todo o underground que sale. O sea, xa non estou falando de música mainstream, Xa, xa, senón de proxectos emerxentes como a vos, de proxectos que levan 10, 15 anos loitando aí por facer alguna música, e non é nin unha décima parte. O sea, que é unha locura a cantidad de música bien. que hai, o sea, que isto é unha cousa que vos quería preguntar así antes de marchar, se me acaba de ocurrir. O tema números. O tema números no sentido de pues, sacar algo, ver que pues, ten 100 reproduccións, 1000, 2000, 3000, 5000, 10000, a que sexa. É algo que a vos importa? No sentido de, ou tedes claro isto que estou dicindo, porque saindo tanta música é moi complicado moitas veces chegar e que non teñas números non quere dicir que non sexa bo. Como levades esta parte? claro. So, obviamente anima, o sea, si subes algo e tes boa acollida e bons números, pois anima a seguir facendo e a velo con vos ollos. Pero penso que non nos podemos como rayar os artistas por... O sea, ti tes que facer o que che gusta e facendo o que che gusta, vaya, é o típico, pero pois estarás contento que é do que se trata. Sí, o sea, xa, obviamente, o que diría, se ves que lle gustou a máis xente, pois, te anima máis ou tal, e máis cando lle metemos así bastante tempo, así como aos discos e así, pero bueno, tampouco non nos comemos a olla por eso, nin nada, non sei. É que quería preguntaros, foiseme, porque como non me foi un guión como tal, foiseme preguntarlo antes, a hora que fixen esta reflexión saliume, porque sí que é unha cousa que me preocupa moito últimamente, de que moitas veces cando empezas un proxecto a xente se imagina, non, que todo vai a ser a hostia, que publicas e podes ter miles de números e influen moitas cousas, non, como o número de cancións. Non é o mesmo, por exemplo, incluso publicar un EP unha semana con menos lanzamientos máis potentes que a mellor, por exemplo, comentaba outro día cunha entrevista que fixen, pois saliu o disco ao mesmo tempo que Taylor Swift, pois sale alguén un pouco máis potente e xa se leva a atención do gran público, non? E me preocupa moito que a xente non teña a filosofía que tedes vos de facer o que queremos, como queremos, e despois, home, lóxicamente que lle gusta a xente, non? Pero vamos a facer o que queremos para divertirnos, que é o máis importante. Sí. E despois tamén está o rollo desde a perspectiva do ointe, do que escoita. Penso que tamén hai moito de eso de que a xente entra nun perfil de Spotify e se ve X números, pois vaise quedar a escoitar. Se non ve esos números ali arriba, o sea, arriba no de oyentes mensuais, igual non se queda, sabes? Como que hai esa cultura de números e chegar a máis, e tampouco penso que sexa nada positivo. De feito, creo que o dos números e o dos oíntes había intención de Sí, quitalo en rumoreábase Spotify. que iban a quitar Sí, ou a ocultar, que sería, para min sería hostia. O sea, sería sí, maravilloso que a xente escoitase solo por dicir, vou escoitar isto, e que non claro, importase claro. nada máis. Mm. Bueno, pois, despois é que eu, rapaces, o que pasa é que eu son unha persona que me costa moito despedirme, sabes? E eu
Moitas veces E A che mí que tamén me pasa de noite. eu a despedida ou a fago radical ou vos seguiría preguntando, entón vou a facer, xa non vamos a repetir outra vez o de antes, xa está a despedida, os agradecementos, os comentarios, a xente se quede, pois agora que vaya para atrás para a despedida e xa pecha a conversa, pero de verdade, mil gracias novamente, estaremos atentos eu personalmente a todo o que poidades sacar, a todos esos conceptos que poida haber, para promocionalos, sobre todo para ir, como dicía, e este é a vosa casa para todo o que queirades promocionar, falar, estas portas están abertas como e cando queirades. Eso xa é algo que tedes que ter moi claro, porque cando me digades, amañamos e gravamos outra charliña. Perfecto, pois moitísimas Gracias. gracias. Agradeces. E a xente que viu isto, que estén atentos ás próximas conversas, vienen... Levo dicindo todo isto de primeira conversa esta quinta tempada, pero está sendo unha tempada moi ecléctica, está vendo como todas as tempadas, non? Pero está vendo proxectos urbanos, está vendo proxectos de rock, veñen aí cousiñas guapas, ven unha charliña tamén cun proxecto moi interesante que non é estrictamente musical, pero sí que acolle cousas musicales, así que tamén, se algún me coñeceu agora, que lle dé a seguir tamén aquí a miña canle, que non sei se fago cousas boas, pero intento aportar o máximo para que a xente coñeza proxectos como os vosos. E como sempre digo xa, como despedida final, e por fin, xa, calo a boca, xente, vémonos onde haxa música, porque a vida sen música, sí, é certo que existe, pero é unha puta mierda, e sobre todo vémonos onde haxa música en directo, porque eso é o que merece a pena ver a xente como a Diego Flaner e Ander dando todo en riba do escenario. Ata a próxima, xente. Chao, chao. Gracias. Chao, chao.